Santiago acolle a finais do mes de agosto un congreso internacional que por primeira vez se celebra en España. Está organizado pola Asociación de Psicoxeriatría máis importante do mundo, a IPA. En él abordarase a saúde mental das persoas maiores dende unha perspectiva multidisciplinar, implicando a todas as especialidades que interveñen no cuidado desta poboación. O simposio contará cunha parte adicada á análise concreta en Galicia, un territorio cunha poboación moi envellecida. É a verdade que vamos con moito retraso, non? Aí o vamos a explicar máis. A estas alturas tiña que haber unha unidade ou dúas de psicoxeriatría en cada área sanitaria, que o día veremos cantas hai. Non solamente eso, sino que en algúns sitios foi para atrás incluso. E máis aló deso, que é asombroso de que en Galicia, que sabemos presumir de marisco e de outras cousas naturais e preciosas, non sepamos darnos conta da trascendencia que ten que seamos o laboratorio de Europa de envellecemento. Pero claro, eso está ben decilo, pero hai que aplicálo na organización asistencial, non? Entonces, eso é algo que necesita un área de mellora obligada e urgente. O evento asistirán 500 persoas, entre elas recoñecidos e prestixiosos expertos na materia.